Boas tardes a todos. Damos paso á sesión ordinaria do Pleno do Concello de Boiro, hoxe mércores 11 de setembro de 2019, ás 8 horas na primeira convocatoria. Antes de nada, excusar a Dores Torrado pola súa ausencia. Me avisou de que estaba indisposta e que non podía asistir, e tamén me pideu retirar o punto 5 da moción do grupo de Boiro Novo. Sí, retirará. E tamén excusar... Vale. E retirar o punto 5 do orden do día, que é a moción do Grupo Boiro Novo. E tamén excusar a asistencia de Nolo, tamén polo Partido Popular. O primer punto do día é a aprobación da ata sesión plenaria do 12/7 do 2019. Hai algunha alegación? Non? Aprobámola? Sí? Se procedemos á votación. A favor? Votas a favor? Vale. Contra? E abstencións. Vale. Segundo punto do día, o número 2, a aprobación da ata da sesión plenaria do 8 do 2019. Algunha alegación? Votamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao tercer punto, a aprobación da participación do Concello na segunda fase do Plan Adicional 1/2019 do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal do 2019, expediente 7703/2018. Turnos de palabra. Carlos. En primer... Vale. Gracias, señor presidente. Boa tarde. Ben, o BNG no punto que vamos a tratar agora, que é do pós-2019, vais a abster por o motivo de que recolle dúas obras. Unha delas sí que estamos de acordo. De feito, parteu aí fai uns meses de iniciativa da veciñanza con a recollida de asignaturas da que tamén participamos e asinamos, evidentemente, que é a do Parque Cuberto. Pero despois recolle outra obra, a segunda, na que se van a invertir 135.000 euros, na que nós non sabemos baixo que criterio ou cales son as prioridades do grupo de goberno. Non habemos en sí unha obra necesaria, cando sí eses cartos podían destinadas a outras que vemos como prioridades, como poden ser a seguridade viaria ou a accesibilidade, e entón, por ese motivo, que non sabemos baixo que criterio se escolle esa obra, posto que non foi contrastada con ningún grupo da oposición, polo menos co BNG non foi contrastada, pois é polo motivo que nos imos abster neste pós. Gracias. Señor Luis. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todos os presentes e boas tardes tamén a todas aquelas persoas que nos están vendo desde a súa casa, xa que hoxe celebramos este pleno en streaming. Por fin, despois de tanto tempo solicitando, hoxe que aquela cidadano que nos queira ver pode facer desde onde se atope de forma electrónica. Neste punto terceiro da orde do día presentamos para a súa
aprobación dous proxectos que consideramos necesarios e de utilidade. Vou a pasar a expoñelos. Un deles é a cubrición dun parque infantil, en este caso da Plaza de Galicia, e o outro, pois, o acondicionamento de terreos para depósito municipal de vehículos. Vou falar primeiro do depósito municipal de vehículos. Consideramos necesario dispoñer de un espacio habilitado para tal fin, para todos aqueles vehículos que de unha ou outra forma se encontren en garda e custodia por parte deste Concello. Actualmente non se está a cumplir a legislación vixente no que corresponde ao depósito de vehículos. A Administración está a tomar medidas en este sentido contra os particulares que depositan mal os seus vehículos, e nós entendemos que a imaxe que se está a dar dentro do Concello de Boiro pola situación na que se encontra ese depósito que se viña utilizando ata o día de hoxe ali en Espiñeira, pois non é a máis correcta. Actualmente os vehículos, como ben saben, están depositados sobre unha capa vegetal totalmente porosa, cubertos moitos deles de maleza, sin ningún tipo de protección contra vertidos, como decía, en moi malas condicións. A máis, nos últimos tempos, xa apenas estaba a utilizar esta infraestructura debido a que o orden no que están depositados ali os vehículos non é o mellor, e a maleza xa cubre moitos deles, faise casi moi complicado entrar ali a depositar novos vehículos, e por eso consideramos que é prioritario correxir esta situación. Si ben é certo que non todos os vehículos que ali están a día de hoxe corresponden á garda e custodia por parte da Administración local, entendemos que lle corresponde a esta tomar medidas en este sentido para correxir as deficiencias e para habilitar espacios que cumplan a normativa. Por outro lado, anuncio tamén que nos imos a poñer en contacto con as distintas administracións para ver a situación en que se encontran os vehículos que actualmente están ali, para ver de correxir a situación actual e que se poden retirar da lei e facerse cargo cada administración dos que lle compete, pois así intentaremos que se faga. En cuanto ás características técnicas do proxecto, pois, vais a actuar nunha parcela de propiedade municipal de 2.300 metros cuadrados, no que se vai a habilitar un espacio de 1.100, no que se pretende executar un muro de contención para nivelar un pouco a parcela, facer recheo e compactar, como digo, o nivel para que sea máis utilizable. Instalación de recollida de pluviais, separamento de hidrocarburos, como así o demandan a legislación actual, para evitar verteduras e pavimentación do terreno, instalación de puntos de alumeado público que garantan, entre outras cousas, a seguridade. Isto con respecto ao primeiro dos proxectos. O segundo trátase da cubrición dun parque infantil. Sobre esta cubrición, como xa decía a miña compañeira Raquel, pois é unha demanda que fan os veciños desde fai tempo xa, debido ao lugar onde vivimos. Actualmente, cada vez os días de choiva aquí son menos, non sei se para ben ou para mal, pero esa é a realidade. Ainda así, son considerables. Entón, entendemos como unha prioridade, e así o entenden tamén os veciños, a cubrición de un parque infantil. Mostra desta demanda é que, se se aproba hoxe o proxecto que nos presentamos, todas as forzas políticas aquí representadas van a empezar a cumprir o seu programa electoral, porque todos os aquí representados, desde o primeiro hasta o último, levábamos no programa electoral a cubrición de parques infantís. Tomouse a decisión de cubrir o parque, en este caso, este que temos aquí enfrente, o da Praza de Galicia, por ser o máis utilizado polos veciños, sin dúbida, aparte de outras características, como dispoñer de parking na parte inferior, dispoñer de aseos, estar centralizado no pobo, e, por ser o máis utilizado, sen dúbida, de todo o Concello. En cuanto ás características técnicas do proxecto,
comentar que se vai a cubrir unha superficie total de máis de 700 metros cuadrados. Como materiais de construcción, priorízase a utilización de madeira para construir un espacio máis natural e máis agradable para a utilización dos rapaces, con madeiras con certificación europea contra fungos e insectos garantidos por 30 anos e, como non podía ser de outra maneira, tamén con resistencia contra o lume. En cuanto á iluminación, de día a solución aportada é a duns paneis de policarbonato translúcidos que deixarán o paso da luminosidade, e pola noite optouse por unha solución de iluminación tipo LED con paneis fotovoltaicos e baterías que son as que alimentarán a instalación e farán dela que sea ambientalmente sostible. Contémplase tamén na propia estructura a creación de un ala que sirva de coberta aos usuarios que actualmente están á espera do servizo de autobús, porque temos recollido nas últimas datas queixas por parte destes usuarios con respecto á situación na que se atopa agora as cubricións existentes que meten agua, e entón aproveitamos a construcción desta infraestructura para dotar de un ala que protexa esa zona. O cubrir o espacio, como decía, de máis de 700 metros cuadrados, cúbrese tamén o acceso ao parking que existe actualmente na propia Praza do Concello, e a súa vez acceso aos aseos. Este acceso leva anos inhabilitado debido aos problemas de filtracións e humedades que presenta e que procuramos minimizar con esta cuberta para intentar poñelo a disposición dos veciños o máis axiña posible. Estes son os proxectos que presentamos para a súa aprobación. Repito, proxectos que van a ser pagados, van a ser abonados íntegramente con cartos da Diputación da Coruña, con este POS adicional do 2019. A alcalde aquí aproveitamos para agradecerlle unha vez máis que faga un reparto dos cartos con criterios obxectivos que iguala a todos os concellos no acceso aos recursos existentes. Gracias. Gracias, señor Ruiz. Pasamos co segundo turno. Segundo turno. Carlos. Vale. Bueno, moi boas tardes a todos e ao público que nos verá por streaming por primeira vez. Espero que sexa do seu gusto. En canto a este plan de provincial de cooperación, eu vou dicir sinceramente, que tomen nota, sin un ánimo, nos vámonos a abster. Evidentemente, como ben decía o señor Luís, lo vamos todo no programa electoral, era unha necesidade, pero evidentemente non compartimos esa cifra de casi 360 euros metros cuadrados, porque son 352 euros metro cuadrado de coste. Eu penso que se lle podía dar unha volta a certas partidas, porque nos parece excesivo, e cando se vai ao período de licitación, as baixas que se vai a sufrir vai ter unha consecuencia sobre se aproveitamos ben ou non aproveitamos ben o plan este de obras da Diputación, porque ao mellor podíamos ter máis obras. Eu sei que usted non fixo o proxecto, nin tampouco do arquitecto, pero cada un ten a súa visión técnica. Tamén temos os que non somos arquitectos, pero manejamos precios e materiales. Pensamos que sí que é prioritario, estamos de acordo na obra, pero no concepto da obra, nin no importe da obra. Non entendemos se eses materiales son os máis soborcados. Eu teño as miñas dudas. Non entendemos moi ben o diseño. Non sabemos acerca do impacto visual. Habría que verlo. Sí, estamos de acordo, eso sí o digo, pero son cousas a ter en cuenta. Cando se fai unha obra nunha plaza, unha fica que son máis de 7.177 metros cuadrados, vamos a destinar 704 metros cuadrados a eso. Despois, non sei se é viable urbanísticamente. O Pexón, non o sei, seguro. Eu recordo algo do Pexón, non sei se o artículo 9.2 ou o artículo 10, sobre o cumplimento do 10% dos espacios libres. O sea, deducido o que é a superficie da planta do Concello, habida cuenta que hai máis elementos, sei que se vai a retirar ese, se existe ese cumplimento. Tampouco sei certo se a parcela chega hasta a beira da carretera ou non, habrá que verlo, pero gustaríame que o examináramos. Ben, en
En canto á segunda obra, eu creo que, vamos a ver, ben, hai que cumprir a legalidade en eso e en outros aspectos do Concello. Hai outras obras que tamén se podían facer, pero redundando máis nos servizos dos veciños, pero tamén atendendo á legalidade. Nós queremos que as obras atendan á legalidade, pero primeiro que cumplan os servizos cos ciudadanos e cos veciños. Eu creo que ese é o primeiro que temos que mirar. A mí esa obra non me gusta para nada. A parte do importe, eu creo que son sobre unha superficie de 2.378 metros cuadrados, 1.100 metros cuadrados, igual non ten solución, non sei, que case a mitad do presuposto o leve un muro de contención xa é para facerse preguntas, para facerse preguntas, non digo nada máis. Quero dicir, e despois, creo que non obra, creo que hai outras obras en este momento o Concello de prioritarias, como vos decides por aí, como agua de Bealo para culminala, ou instalacións deportivas ou outro tipo de infraestructuras que están por rematar, ainda que se fixeron moitas no interperíodo en outras parroquias. Non? Estos son as contras que eu teño. Consideraredes que se a mitad do presupuesto me leva un muro e teño casi o doble de superficie que vou a realizar, o mellor é un problema dependiente, non o sei, pero creo que ao mellor hai outras alternativas, non? Máis baratas tamén. Miraría isto, non só o coste de obra, senón se hai outras alternativas. Me parece loable o vosso proxecto, e me parece tamén loable nos advertille desta situación. Eu si pode ser, non? Antigamente, cando levaba subvencións no meu traballo, non sei se ora a Diputación o permite, podía ser facer certas modificacións de proxecto dentro do que é o mesmo importe e ao mellor o mesmo obxecto, vale? Entonces, non sei se poderá añadir algo, pero, sobre todo, eu creo que se os servicios da Diputación, de intervención e de presidencia son permeables, poderíamos ter unha opción moito antes, porque isto vai levar o seu tempo tamén na Diputación, como tramitación, que lles leva varios meses, creo que, bueno, podíamos ir arranxando por aí, vale? Eu non é que quero retirarnos, vamos a abster para favorecer que as obras vayan adiante, sexan cales sexan, vale? Isto é o consello que lles dou. Está o camiño de Berres, tamén, bueno, se pode ir facendo alumbrado, alcantariado, o Partido Socialista o trouxe aquí 2 ou 3 veces, non sei, o tema da pista de Berres, ir facendo partes da pista, por exemplo, o alumbrado, non chegaría a seus importes, ou algunhas canalizacións, non? Para ir empezando, bueno, cumplindo tamén co vosso programa e tamén co noso, non? Pero creo que iso é o primeiro que temos que atender á xente, non? Realmente. Está loable, é unha decisión vosa, e un pouco máis teño que decir sobre este asunto. Vamos a estar pensando nos ciudadanos, evidentemente. Moitas gracias, señor Dieste. Bueno, vamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Gracias. Vale, aprobado. Vamos ao punto número 4, moción presentada polo Grupo Municipal do BNG o 30 de 8 de 2019 relativa ao arranxo, mellora e mantemento das áreas de estacionamento de caravanas do noso Concello. Primer turno. Carlos. ¿Qué? Sí. Carlos. Vale. Sí, boa tarde. Bueno, antes de nada, dicir que se lle chama caravanas, técnicamente sería máis apropiado dicir autocaravanas. Son quen aparca aí, quen estaciona aí son autocaravanas. E, bueno, se podedes ler en exposición de motivos, en acordos, pois entendemos que unha pequena inversión, pois que se pode facer, pois, un gran acometido, porque ven sendo un turismo que vai en alza, ven sendo xente que despois pode estar moitos meses ao ano, e se alguén ten dudas, evidentemente, non é unha moción que urxa demasiado. Pódese achegar aos 2 centros que hai de estacionamento e falar ali cos usuarios. É algo moi básico, como podedes ver nos acordos,
e facer ver tamén o importante que sería, porque este é un turismo, a pouco que se investiga un pouco e que se meta un no tema, é un tipo de turismo que mete a moita xente, e mete a moita xente de moitos sitios. E sería moi interesante, aparte de que está explicado aquí, que desde Arousa Norte se promocione tamén a nivel comarcal, que dentro do Concello estas áreas estén ben reflexadas e que se entre directamente desde a página web do Concello. Repito, con moi pouca infraestructura, moi pouco gasto, con moi pouca inversión, pódese facer algo moi interesante, dar unha imaxe moi boa do noso Concello e insistir en que vos acheguedes a preocuparvos polo tema, porque levaríamos de sorpresas de que allanando un chan ou distribuindo mellor, tal como está postos os fecales, as aguas grises e todo eso, que está mal colocado, pois solucionaselles moito a vida a esta xente, dáse outra imaxe e, en contra do que pode parecer, son recursos e son cartos que quedan, moitos cartos quedan no Concello por esta xente. Son xente que ten que chegar aquí, ten que ir aos supermercados, vai ás cafeterías e compran roupa, quer dicir, é un turismo que sí, que dá cartos, que non están poucos días precisamente, e insisto, é cuestión de miralo ben e de facer unhas áreas pois vanguardistas. Grazas. Gracias, señor Carlos. Señor Ruiz. Gracias, señor presidente. Bueno, nós, dentro do Goberno, queremos entender o fin último que persegue esta moción, que non é outro que o da mellora das infraestructuras turísticas das que dispón o Concello. En este sentido, adianto que este Goberno entende necesaria esta mellora continua e traballará para levála a cabo mentras ocupe labores de Goberno, pero non estamos totalmente de acordo con algunhas das cousas que se solicitan en esta moción. Gústanos a idea de dotar a zona de Mañóns da que sería o segundo estacionamento de caravanas do Concello. Efectivamente, gústanos a idea, vamos a traballar por levála a cabo. Admitimos tamén algunhas das medidas que propoñen particulares, como cambiar os pivotes que actualmente están na zona de Praia Xardín. Sí que é verdad que recibimos protestas en ese sentido e que vamos a cometer a sustitución dos mesmos ou a promoción turística dos espacios ou a información directa dende a página web do Concello. Entendemos que están a pedir, en este caso, unha serie de melloras que non son prioritarias para este servicio. Entenderíamos que deberíamos actuar en este sentido de mellora dos servicios se o espacio estivera pouco utilizado, pero non é o caso. E máis, está a rebosar. Está a rebosar porque os veciños deste Concello lle están a ceder a estes turistas, atrévome a decir, o lugar máis idílico de toda a comarca do Barbanza, entre a praia de Barraña e a ensenada do río Coruña. Estánllas a ceder a un precio módico de 6 euros por día. Por iso está a rebosar, claro, por iso hai hasta trifulcas entre os propios usuarios por ocupar unha plaza en este espacio. Indicar tamén que a xenerosidade dos veciños con estes turistas, usuarios do estacionamento de caravanas en Praia Xardín, non sempre é correspondida polos propios usuarios. E este verán asistimos a algúns actos, a verdad que créannos vergonza allea. Nos foros propios dos usuarios deste servicio hai o manual de como retirar os postes para poder salir sin pagar do servicio. O sea, das o mellor dos espacios, intentas dotalo do mellor dos servicios, cobraslle pouco porque veñan aquí, encontraste con manuales e con conversas, como me tocou a estar presente a min este verano, unha delas, donde se trasladan a información uns a outros de como salir sin pagar. Claro, o límite está en 48 horas, creo recordar, para a utilización do espacio. Son as normas que hai, pero claro, están 3 a 4 días, levantan o poste e marchan sin pagar. Ben, como digo, en temporada alta, 6 euros ao día, bueno, teremos que revisar ese prezo para que xa que se prestan a esas mañas, pois, bueno, que o fagan con un pouco máis de razón, e non por 6 euros ao día. Como digo, a xenerosidade destes usuarios non está de acordo cos veciños que lle están a ceder un espacio privilexiado, sin entrar a valorar que se leva a cabo todo o que se presenta en esta moción poderíamos entrar en competencia desleal con algún dos negocios que temos
no Concello, con o camping existente e con outros que están en promoción actualmente para construirse en outras zonas do Concello. É por isto que anuncio un voto contrario a esta moción por non estar a favor de todo o que plantexa, ainda que sí, de algúns dos puntos que me parecen moi interesantes e que anotamos para poder levar a cabo en próximas datas. Gracias, señor Ruiz. Bueno, sobre eso sei algo, sobre o tema das autocaravanas. É un tema complexo e incluso chega a ser conflictivo. Dadovos conta que a situación de partida que nos collemos hai 8 anos é que iso, como se decía, era unha veja aberta. Non vou entrar en detalles. Porque hai que ter pruebas. E aí, os autocaravanistas ou caravanas con un motor, son caravanas con motor, facían o que querían. Vale? Non incumplían nin o seu propio código ético, nin as súas propias normas. E había autocaravanistas que votaban aí incluso un mes, 2 meses, cando as normas son. Aí son acampadores. Aí non se pode facer camping, ni se pode acampar. Non se pode sacar todos para fora. As ventanas non poden abrir para fora. As portas, salvo algunhas, tampouco. Están, como di vostede, nun lugar idílico. Agora máis idílico que cando nos chegamos. Porque teñen servicios, teñen un servicio máis de casi de alto standing, que é o que se montou ali cerca do puente, teñen parques infantiles, teñen parques para rapaces, se duplicou a capacidade, casi, houve que reducila porque aquilo xa parecía un poblado gitano, por o mal comprado, roupa tendida cara ás carreteras, escobas, fregonas, cubos, tomando ali, eso non pode ser no mellor sitio de Boiro, o Espello. Eu tuve problemas, e incluso fixeron pintadas. Eu chamei ao presidente dos autocaravanistas, me reclamou que se ia arreglar un pequeno desnivel que levaba hacia a Asociación de Caravanas, e me dicía que estaba correcto e que estaba demais. Eu sei como están as de Portugal, sei como están as de Porto do Son. A de Boiro é a segunda mellor de España. Non porque o fixera eu, era por aceptación, está nun lugar privilegiado en unha zona VIP, un hotel, onde había señoras de certa región que ali votaban 2 meses, ou 3, ou cando lle espetaba. Non estou en contra da vosa moción. Pero esa é a realidade das autocaravanas. Estábase facendo camping, se estaba acampando. Pero eso estaba deixado a man de Dios. Nos fixemos por pagar por primeira vez electrónicos, dicían que se cobraba mal, outros dicían que cobraban un bar, non sei, nos cando chegamos, e intentamos facer isto máis outras cousas. Se adaptou, se acondicionou todo, eso é unha zona de autocaravanas en estes momentos que seguramente fan falta melloras, pero de lujo, de lujo. Hai que ir viaxar por aí para verlo. Vendes visto en viaxando a semana pasada, estuve en Portugal en zonas turísticas importantes e non, nada, é o mismo, O sea, entonces, vamos a ver, sí, eu sigo que ten que ver máis control, que hai que pagar máis, porque nos partimos de unha situación moitísimo máis barata. Aquilo case hai unha revuelta, subimos a 6 euros, pero estamos pensando en poñer 10, 11, 12 euros. Tamén pensamos se a oposición nos iba a acompañar ou non en ese precio, non? Porque sempre se fai certa demagogia. Só cando se chega ao goberno, todos asentamos un pouco a cabeza, o índice de pragmatismo nos sube, non? Se varía. Entonces, de acordo, pero, ollo, hai inversións axustas, as mínimas, porque o sitio xa é magnífico. Os servicios casi son magníficos. Que teñe que ter ao menos o suministro eléctrico enchufar? Sí, pero ojo, control, vale? Porque a parte da autocaravana, etcétera, etcétera. En eso, sí, evidentemente que o presidente hai con quen falar, pero, bueno, claro, está entre a espada e a pared, me entendes, non? Entonces, eso sí, este ano houve un problema en Mañóns, o mesmo tipo de problemas, vale? Entonces, aí hai que... Non pasou nunca, salvo este ano, tuve estedes mala suerte, pero non me criticaron o goberno, pero me dixeron, vamos a ver, o que non pode chegar as autocaravanas é acampar por onde queiran en todo o monte. É un que facía. Bueno, pois collía o coche, un día aparcaba un lado, despois en outro, pero botaba ali un mes inteiro, 2 meses. E vamos, e as molestias que generan os demais usuarios da playa. Porque, ademais, hai que deixar os camiños libres, de acceso á playa, e o espacio e aquelas mesas que hai ali, que hai mesas, me parece, para comer, non son para eles solo. Vale? Non entran dentro dese edificio. Aí tamén teñen mesas agora, que aí fixemos por veciños, pero bueno,
Eles se van a duchar aquel váter, se lavan, collen agua en garrafas, aparte da agua que teñen ali, etcétera, etcétera. Entón, sí, temos que racionalizar e controlar as autocaravanas. Eu estou de acordo en incrementar os precios aos autocaravanistas. E tedes que ter o noso apoio. Porque non se pode facer camping, non se pode acampar como están acampando, vale? Bueno, eu tuve algún problemas con algún señor catalán, que non é porque sea catalán, bueno, porque pensaba que era máis que algúns de aquí, me puxou a parir. Cando di, no, tens que cumplir as normas, amigo. E se non, te mando a la Guardia Civil, porque ya estaba pasando. Entonces, en eso te sentido, ¿por qué? Porque si queremos que tener un turismo de calidad, si queremos ter unha zona de autocaravanas de calidad, eso ten que ser o espello de Boiro. Eses señores ten que responder aos criterios turísticos de Boiro. Ni máis ni menos. E hai autocaravanistas vos, que si me defenderon ali, naquele lugar. Hai nos vos, e depois hai como todo na vida, os cativos. Eso é o que temos que ir nós, os autocaravanistas, de élite nos comportamentos, vale? Non no precio. Pero eso vai a veces asociado. Quen vai a pagar calidad? O bo caravanista, o bo profesional. Porque eso é o que non estamos totalmente de acordo. Nada máis. Nos vámonos a estar en este tema. Vale, gracias, señor Desta. Empezamos co segundo turno. Carlos Muñiz. Sí, perdón. Decía que, gracias, presidente, boas tardes a todos e a todas. Saudar a veciñanza que nos podan seguir a través da retransmisión en streaming e felicitarnos por esta conquista en materia de o que é achegar a participación democrática a todo o mundo. Bueno, en relación con esta moción, eu quixera facer dúas ou tres observacións. A primeira, quero romper unha lanza en favor do sector dos autocaravanistas. Creo que, feitas as extincións que hai que facer, evidentemente, en todos os sectores, en todos os colectivos, en todas as persoas, constitúen un target de turista que nos interesa atraer. Por moitas razóns. Porque normalmente son respetuosos co medio, son un tipo de turista que ademais ten un nivel cultural medio alto, unha capacidade económica tamén media alta e ademais soen ser bastante respetuosos, como digo, coas normas. Outra cousa é que, a vista do que estou oindo aquí, hai certa deixadez, parece que se traduce que existe certa deixadez na vixiancia do cumplimento das normas. Eu non podo culpar o ladrón de que roube. Eu son a policía e teño que vixiar que as normas, que as leis se cumplan. Por lo tanto, unha de dúas, ou as normas non están o suficientemente claras, ou, no caso de que así sea, o que nos está tendo vixiancia sobre o seu cumplimento. Por lo tanto, eu entendo que isto é unha anotación que debemos facernos para exixir ese cumplimento. Por outra parte, en canto á inversión, eu estou en absoluto desacordo con que non debamos invertir en unha infraestructura turística que considero que é estratégica. Estou absolutamente de acordo co BNG no sentido de que esa inversión non só é rentable, sino que ademais se traduce na consolidación dun motor económico que é o turismo e ademais un turismo, como decía antes, de calidade. Por lo tanto, eu creo que quizás tamén na dirección do que falaba antes Luís, de que podemos incurrir, a nada que nos descoidemos, en dumping ou en competencia desleal con negocios do mesmo sector, unha maneira de facer unha selección tamén deste tipo de turistas é proporcionar as instalacións ou dotar as instalacións da máxima calidade posible e aproveitar para poñer os precios en consonancia cos servicios que se ofrecen. Eso vai a proporcionarnos unha selección natural na calidade e de algún xeito do target de visitante. E por último, aínda que sei que non ten intención de ofender, eu lle diría ao señor Dieste que coide un pouco as alusións ou os comentarios que poden ser considerados de carácter racista.
porque, bueno, a veces, insisto, sin pretendelo, a veces nos temos que dar exemplo en este sentido e bueno, e temos que ser moi cuidadosos coas expresións. Moitas gracias. Gracias, señor Carlos. Señor Velo. Bueno, teño que decir que disto tamén sei algo, porque estando eu con Deira, gestionei a autocaravanas internacional, que foi colocar a Boiro no mapa europeo, pois traer a ese punto de caravanas, coa crítica de quen vive deso. Como, por exemplo, hai un camping na Puebla, noutros sitios, e me chamou a atención. Pero o camping, o sea, o autocaravanas de Boiro nos interesaba Boiro. Non temos nada que estar vinculados a outras empresas públicas ou privadas. Nós temos que defender o que nós queremos. E fundamentalmente non é só por unha cuestión económica, sino por unha cuestión de imagen de Boiro. Isto está nun plano internacional e iso é unha cousa que interesa. Despois ven os gastos correspondientes e tal. E logo despois ven o que se está aquí dicindo. En Mañóns non pagan nada, polo que se vexo. Non pagan nada, tampouco hai que matarse. Ou facemos ben, controlado como ali abaixo, e cobramos e controlamos. En canto, vexo que en Mañóns dice aquí unha agradecida que estuvo ali, un sitio bonito, pono moi ben, e dice que pasaron 6 días maravillosos. Por exemplo, na de Barraña, na de Playa Jardín, son 72 horas. Bueno, aquí houve un tempo que anduveron divagando a xente por aí a onde temos que pagar. Eu encontreime xente pola calle, mira, onde podo pagar eu a caravana que teña aí abaixo. Estuvo abandonado eso totalmente. Bueno, últimamente buscouse unha solución, bueno, polo menos que paguen, non? Ora, o mantenimento, como demais instalacións, como estas, como as calles, como todos, eso corresponde ao Concello a exigirlle que cumpla un mínimo de cumplimento. Debe haber unha ordenanza, e a ordenanza pon, o Concello exige, para iso temos a xente aquí neste Concello que está destinada a vigilar o cumprimento das normas, das ordenanzas. E eu creo que eu non vou a ser un crónico abstencionista. O Benegasas ten moitas cousas que non son deles, pero, sin embargo, eu esta vou non apoiar, que creo que é conveniente. Lle pido tamén que sean un poquinho máis flexibles que as mocións dos demais, e comprensibles, non? Todo o mundo que presenta mocións, presenta mocións para poder matizarse, por supuesto, pero debemos de merecer unha consideración e non estar nesa diatriba tan histórica en Boiro de se é o outro, voto non, outro tal. Bueno, sí, eu vou a votar sí a moción do BNG. Vou a votar a favor, porque creo que é moi aproveitable, aunque pode tamén ser mellorable, pero está aquí, o que está aquí, e voto a favor, vale? Gracias, señor Velo. Señor Asoar. Sí, ben, bueno, non me parece normal os argumentos dados polo Goberno, porque é que se vamos ao que se chegou a decir, como hai bastante xente, non merece a pena arreglalo, pois tampouco arreglaremos logo nunca ningún Vista Alegre, porque está indo moita xente ao Boiro, nin arreglaremos moitas cousas. É peligrosísimo ese tipo de argumentos, extensible a outras cousas que haxa que arreglar. Aparte que é o que acaba de decir agora o compañero Velo. Tenemos que dar unha imaxe de concello, tenemos que dar unha imaxe de organización, o que xa dixo Carlos antes, si se saltan pivotes a xente que quere marchar, haberá que impedírselo de alguna maneira, e despois tamén dicir que ese tipo pensamos ou creemos polo que se ve, polo que se di, ese tipo de turismo tampouco choca con campings ni nada desto. Os autocaravanistas non acostuman a ir a campings. É algo moi específico e insistir en que, falando ca Asociación Galega de Autocaravanistas, enterarse das xuntanzas que fan, dos festivales que fan, das organizacións, das festas que fan, poden traer o que dixo antes Carlos, un turismo
moi específico e moi importante a Boiro. Gracias, Carlos. Señor Ruiz. Moi breve, redundar na explicación que din antes de unha forma un pouco máis resumida. Estamos de acordo con moitas cousas da que presenta esta moción, pero non con todas. Coincido co señor Dieste cando di que temos unha das mellores instalacións que se poden dar hoxe en día en toda a península e témola en Boiro, cos servicios dos que dispón. Coincido no que presenta a moción, no tocante a que debemos ampliar estas zonas a Mañóns. Coincido, e de feito xa así o anunciei, tomamos nota, gústanos a idea e entendemos que o vamos a afrontar nas próximas datas. E en cuanto ao incumplimiento da norma, normalmente suele ser primeiro o incumplimiento e despois a vixianza do incumplimiento, non suele ser ao revés. Entonces, cando nos enteramos que pasaba eso, foi cando tomamos as medidas correctoras. Entonces, nas datas seguintes a conocer o que facían os caravanistas ali na zona de Praia Xardín, pois colocámoslles uns banquiños de pedra moi chulos para impedir, en certa medida, que puderan salir polas zonas onde estaban nos foros anunciando a saída gratuita das instalacións. Entón, agora teñen uns bancos de pedra ali moi chulos para que podan sentarse a tomar o fresco cando así o consideren e que impide a salida por esas zonas onde eles anunciaban que se podía salir. Ben é certo que non se corrixeu na súa totalidade, aínda hai espacios onde algún osado poda salir sin pagar, pero intentamos, cando menos, minimizar o que se estaba a producir. Disculpa, Luis, podo facer unha anotación? Sí. Non deberíamos valorar a posibilidade de establecer un regulamento sancionador a instalación dunha cámara, por exemplo. É tan sinxelo como eso. Sin necesidade de poñer ninguna barreira física, sin necesidade simplemente que se sepan que están controlados. É normal en unha instalación desas características. Ademais, desde o punto de vista da seguridade. Eu creo que é o lógico, non? Que o fixéramos desta maneira. Valorádeo. Gracias. Señor Deste. Bueno, se nos atendemos á normativa do tempo de permanencia que as autocaravanas teñen que ter, é dudoso o cálculo económico que nos pode aportar. Por que? Realmente as autocaravanas, eu non sei se son 24 ou 48 horas, non poden estar máis tempo ali. Aparte que na de Boiro podía concurrir algunha circunstancia especial que non vou dicir. Pero normalmente compran fora de Boiro en áreas comerciales que teñen un bo parque. Vale. Que poden vir tomar as copas? Sí, pero bueno. É bonito que veñan as autocaravanas a Boiro, vende, atrae, é un produto máis ben ordenado, todo ben. Pero é dudosa. Digo dudosa por darlle esperanzas a que di que é beneficiosa. Vale? Pero é dudosa. Vale? Porque normalmente, cando os tempos de permanencia son moi cortos, se cumpre a legalidade, porque hai que ter en conta que hai que cumplir unha legalidade que existe. Autocaravanas que non se está cumplindo. Uns a cumplen, pero moitos non a cumplían. Vou dicir que había xente que votaba aí 2 meses. Claro, se que votan 2 meses, sí poden ir ao supermercado a Boiro, e poden ir a andar durante 2 meses, porque comen aquí 2 meses. Pero, se cumplen as normas, non. Vale? Entonces, como dicía unha persona, que métete donde sepas o que sabes facer. Onde non sabes facer, non te metes. Entonces, creo que isto hai que saber. Vale, con respecto ao tema dos gitanos, gracias, Carlos, unha expresión vulgar típica, pido disculpas, retiro as miñas palabras, pero bueno, o dicionario ás veces tamén xoga unha mala pasada, é así. Moitas gracias. Gracias, señor Dieste. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Gracias. Bueno, punto 5, como dixemos ao principio, retiramos a moción.
conta das resolucións da alcaldía. Sí. Que van da 694 ata 801, ambas incluídas. Carlos. Mocións de urxencia, non sei se hai. Sí. Sí, bueno, é con motivo do cambio climático, entón, dado que o día 27 deste mes pois é a mobilización mundial, pois por eso había premura en metela. Hai varios puntos, non sei se o miraste, se o vistes todos os grupos. Non temos a tal. Claro. A moción entrouse por rexistro. Sí, entón, non sei se viña con carácter ordinario de ir á próxima sesión, se viña con idea de traela hoxe. En todo caso, de que viñer con idea de traela hoxe, tedes que propoñela vos. Entón, está aquí, sí, eu teño por si acaso. Non hai que repartila antes, é dicir, se plantean agora presentarla por urxencia, habrá que votar a urxencia. Non. Vale, eu teño original aquí. Bueno, é mellor que nos explique, que nos vaya desgranando. Vale. Podes explicarla, señor Carlos? Sí, xa falamos ao principio, mas aclarei fai un rato que a retirábanos. Sí. Bueno, basicamente tendes todos os papeles, a moción, e, bueno, os acordos, pois eso, apoiar a mobilización mundial en defensa do clima do 27 de setembro, organizar actividades dirixidas á sensibilización da poboación sobre as causas e consecuencias da emerxencia climática. Segundo, denunciar a responsabilidade dos gobernos, especialmente os dos países desenvolvidos e das grandes corporacións na actual crise climática, e exixir ao Estado español e á Unión Europea que desenvolva medidas eficaces para facerlle fronte ás causas deste grave problema, que ten que ver cun sistema económico depredador de recursos, xerador de relacións inxustas e de graves agresións ás persoas, aos povos e aos ecosistemas. En terceiro lugar, reclamar ao Goberno da Xunta de Galiza que desenvolva un marco legislativo e estrategias concertadas con todos os axentes económicos, sociais e institucionais para loitar eficazmente contra as causas da emerxencia climática, mudando de raíz as súas políticas en relación coa ordenación do territorio, a protección da paisaxe e dos ecosistemas, a mobilidade, a xestión dos residuos, a enerxía, a minaría, a xestión da auga e, en xeral, as políticas económicas que fomentan a depredación dos recursos, a despoboación e o empobrecemento. En cuarto lugar, impulsar ou seguir impulsando actuacións encamiñadas a minguar a pegada ecolóxica no seu ámbito xeográfico, desenvolvendo as seguintes medidas no período do 2019-2023. Aposta por fontes de enerxía renováveis no abastecemento, polo aforro e eficiencia no consumo, e por un modelo enerxético sustentável, xusto, accesível para os sectores máis desfavorecidos e que estea ao servicio do desenvolvemento das comunidades locais e da economía galega. Desenvolvemento dun modelo de mobilidade sustentável, saudável e seguro, que potencia a mobilidade natural, a pé, en bici, e o transporte colectivo, e que restrinxa ao estritamente necesario o uso dos vehículos privados a motor. Desenvolvemento de modelos urbanos compactos, accesíveis, amáveis e integradores, que favorezan a cohesión social, a creación de espazos públicos e zonas verdes seguras e accesíveis, o dinamismo social e a actividade económica e comercial de proximidade. Desenvolvemento de sistemas de xestión de residuos que promovan a reducción, que fomenten a reutilización e que estabelezan o tratamento de proximidade dos biorresiduos, primando a compostaxe domiciliaria e comunitaria. Demanda da implantación de sistemas de depósito, devolución e retorno para envases e embalaxes. Outro punto sería a implantación de sistemas de xestión pública do ciclo da auga que prioricen o aforro, a reutilización, a eficiencia das redes de distribución
e tratamento e a sensibilización social sobre o uso sustentável da auga. Apoio a sistemas de xestión comunitaria da auga que primen o aforro, a eficiencia das redes de distribución, o consumo responsável e a reutilización dos recursos. Fomento da produción e consumo de proximidade, potenciando iniciativas de produción e comercialización de produtos locais. Potenciar os espazos naturais protegidos e a súa conectividade e impulsar iniciativas de posta en valor do monte, apostando pola multifuncionalidade e a limitación das especies forestais como o eucalipto que degradan e empobrecen os ecosistemas. E, por último, creación dun comité ou gabinete de acción contra a emerxencia climática en coordinación con outras instancias institucionais. O obxectivo deste comité é analizar, propoñer e coordinar todas as actuacións da institución para facerlle fronte á crise climática tendo en conta as competencias na materia, que poderán ter a condición de plan director ou plan estratégico fronte á emerxencia climática. A súa elaboración, desenvolvemento, seguimento e avaliación farase coa máxima participación social, coa necesaria perspectiva de xénero e con criterios de transparencia. Dicir que isto, evidentemente, é o resume de moitas organizacións ecoloxistas e tamén de xente que evidentemente expertos na materia e xa non só daqui de Galiza, sino a nivel europeo e a nivel mundial, serían as accións máis básicas que poden facer as administracións para facer fronte a este grandísimo problema. Gracias, señor Ansoar. Abremos o turno de palabras. Votamos. ¿Votos a favor? Abrimos os turnos de palabra. Primer turno. Señor Rodríguez. Sí, gracias, presidente. Decía que, tendo a importancia que ten o asunto da moción, que é o cambio climático, lamento que non teñamos máis tempo para ver o contido, porque é unha moción densa, son demasiadas, non digo demasiadas, quizás sean poucas, en realidade, pero son suficientes como para requerir un tempo de lectura, de análise, para ver a procedencia ou non de todas e cada unha das medidas que propoñedes. Estou seguro de que, de que estaremos de acordo no fundamental, pero quizás votar agora mesmo resulta un pouco precipitado, non sei, pero en calquer caso, o trasfondo da cuestión que a adopción de medidas contra o cambio climático é unha cuestión que desde logo hai que poñer en riba da mesa e hai que denunciar sempre que se teña oportunidade. Todas as medidas resultan non só necesarias, sino urxentes. Podo facer unha proposta? Que ten razón o que digo o compañeiro Carlos. Motivamos a urxencia porque era para o día de 27 deste mes, de setembro, e non había outra data para o apoio á mobilización. Entón, a miña proposta, se vos parece, que se vote o primeiro punto e deixar os outros presentalas nunha moción para o seguinte pleno, porque así daría tempo a profundizar máis no tema, que sí que é... Eu digo de votala toda. Nos votaríamos a favor. Eu creo que 4 carellas as comprende calquera en 5 minutos e creo que non hai nada negativo. Eu votaría a favor e votaría todo xunto. A ver, é o tema de sempre. Eu digo que se ven necesita máis tempo para profundizar, pero o cambio climático é o medio ambiente. A maioría. Os demais tamén opinamos. Vamos a ver. Eu creo que non hai nada lesivo, nin nada medianamente politizable. Eu creo que está ben en términos xerais. Facemos o turno. Señor Melo. Eu estou de acordo con todo ese tipo de cousas, porque ademais isto venimos repetindo reiteradamente, o BNG, o PSOE, todo o mundo está, e nós podemos facer pouco aquí, pero o que podemos facer, temos que facelo, polo medio ambiente. Aquí temos que empezar porque a xente non tire as porcarías nas calles, que faga, se venga o reciclado, que para iso hai contenedores para todos os materiales,
eu vexo que vou botar ali, hai cartóns no de orgánicos, cando hai ali un contenedor, iso hai que vigilalo, a presencia de visitantes. Estamos falando de turismo, temos que presentar un pueblo atractivo, limpio, e con flores, ben cuidado, que a xente se sinta a gusto, que haxa comunicación coa naturaleza, pero non coa naturaleza da porquería, que moitas veces ocorre. Entonces, isto, non vou falar de Ceboiro porque hai máis competencia que máis, vou falar como portavoz de Ceboiro de que votamos a favor deste tipo de accións. De que de BNG tamén, aunque Carlos vou te dicir unha cousa, se isto se leva adiante ti non podes andar con todo o terreno polo medio do monte. Bueno, por eso digo, non vai a ser que te pises o rabo. Bueno, mira, aclaramos si votamos o primer punto solo e deixamos o resto ou votamos todo. Antes de nada, votamos todo? Sí. ¿Le parece? Sí. Señor Rodríguez, ¿le parece? Sí. Adiante. Por eso. Votamos. No. No, votamos la urxencia. No. Vamos a ver, foi votada a urgencia. E agora, se estamos de acordo, votamos a aprobación. E se non estamos de acordo, ese é o segundo debate, non é o primeiro. Sí, pero a adenda, para iso había que ter máis... A ver, a miña aclaración era si votámonos todo en conxunto ao terminar os turnos, ou tal, votamos todo en conxunto, vale. Estamos co segundo turno. Señora Suárez, listo? Eu xa vou pronunciar. Sí, bueno, nos despois tuvemos acceso á moción tamén ahora mesmo, pero, bueno, entendo que todo o que aquí se manifesta despois de escoitar a lectura do compañeiro son accións totalmente favorables e desexables para o futuro da terra, da natureza. Entonces, pues, nos anunciamos tamén un voto favorable de toda a moción, o sea que non poñemos ningún tipo de impedimento. Vale, gracias, señor Ruiz. Nós, o Partido Popular, vamos a votar a favor. Eu examinei ben. Eu creo que calquera persona que lea isto e te dos dedos de frente ten que votar a favor. Bueno, porque non nos podemos decir da votación da urxencia. Se hemos todo votado a urxencia, non podemos facer outro referéndum sobre se ven ou non ven aquí. Xa hemos votado ou non. E agora propoñemos que volvamos a desvotar se ven unha parte, se non ven unha parte. Vamos a ver, hai que ser coherentes. Hemos votado a urxencia e despois a libertad de voto de cada partido é individual, personal e comprensible. E é o momento de votar o que define. Que un son é precoz a moción, de acordo? Pois vota en contra. Que os outros a comprendemos en menos tempo, pois votamos a favor, se estamos de acordo. E nada máis, non podemos andar. Vamos a ver, isto é así, digo eu, hai que ser coherentes co que facemos. Moi ben. Gracias. El segundo turno, señor Carlos. Sí, bueno, eu en ningún caso, por si se necesita aclaración, dixen nin que fora a votar en contra, nin que non me parecera procedente que tuvera carácter de urxencia. O único que fixen foi lamentar que pola importancia do tema e polo contido e pola emerxencia que de alguma maneira representa, non tuvera, pois, ao mellor, non tuveramos máis tempo para velo e ao mellor incluso aportar cousas. E logo ver, pois un pouco, eu acabo de rematar de lelo agora mesmo, pois un pouco o fío do que vos o BNG decides na propia moción, ver que isto non se quede en agua de borrallas. É dicir, que se acordan unha serie de medidas, sexan para executalas, para cumplilas, para poñer o noso grao de area. E non estou de acordo con usted, señor Velo, no sentido de que nos non temos moito que aportar, porque precisamente o erro eu creo que radica aí. O problema está no individuo. E, polo tanto, como nós somos unha boa cantidade de individuos, non só aquí nesta sala, senón a nivel municipal,
creo que temos que estender a idea de que a concienciación é a clave de que empecemos a revertir unha situación que se está amosando como de risco para o futuro do planeta. Gracias. Gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Señor Velo. Señor Velo, quere falar no segundo turno? Sí. Entonces, aquí o que se trata é de que isto que xa levamos repetindo hai moitos anos, pois ainda está sin cumprir en moita parte. E os poderosos do mundo, non nós podemos desahogarnos, pero os poderosos do mundo parece que non teñen moito interés por cuidar o planeta, o que están devorando, e están pasando unhas cousas extrañas, sempre houve temporales, houve cousas, pero tremendamente cada vez vai a peor. É o jefe do mundo, o guardián do mundo, que parece que é trans, está tolo. Vai contra todos os acuerdos de París, de medio ambiente, de todo. E entonces, bueno, pues tendremos que seguir clamando que para iso é a democracia, pero nada máis. Gracias, señor Velo. Carlos? No. Vale, pues entonces procedemos a votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Abstencións? Pasamos a ruegos y preguntas. ¿Alguien quere facer ruegos e preguntas? Sí, empezamos entonces por orden. Señor Rodríguez. Gracias, señor presidente. Eu quería facer unha pregunta en relación con un problema que xurdeu nas últimas 2 semanas no entorno da zona de Barraña, donde cada vez é maior a presencia de avispas asiáticas, de velutinas. Entón, fruto desta preocupación, parece que se localizou, de feito eu constateino, un nido de grandes dimensións no entorno do campo de fútbol. Denunciouse o 112, chamouse para que viñeran a retiralo. Constame que acudeu Protección Civil de Boiro a ver o sitio, pero a día de hoxe o certo é que o nido non só non foi retirado, sino que ademais cada día está medrando de dimensións. É unha zona especialmente sensible porque na contorna hai un parque infantil, está o campo de fútbol, está o pabellón polideportivo, e a propia veciñanza, porque é unha zona de alta densidade de población, e, creemos, desde Ciudadanos creemos que se está a xenerar unha situación de risco que hai que atallar canto antes, e, en segundo lugar, tamén desde o punto de vista de actuar colectivamente na loita contra o que é a plaga da avispa asiática. Pero, insisto, en primeiro lugar, pensando na seguridade dos nenos, dos veciños, por iso quero preguntar que se vai a facer ao respecto. Gracias. Vale, gracias. Vai a contestar Luis, que levas tío tamén. Ben, creo que todos os aquí presentes somos conscientes da situación na que nos atopamos contra esta plaga das velutinas. A cousa pinta moi mal. Me refiero a intentar controlar a situación. Entón, o que temos que facer é intentar paliar, como ben dís, os focos que se localicen e que podan afectar a zonas de población que sean especialmente sensibles, como este caso. Esta mañán estuvo ali Protección Civil. Protección Civil manifestoume que cos medios dos que dispón non é quen de quitar o niño. Díxenlle que posibilidades había de utilizar outras fórmulas. Dixéronme que se tense chamado incluso aos bomberos en ocasións para que faciliten ferramentas para poder acceder a
a puntos altos a onde eles non poden chegar, e o que me din é que van a intentar mañán, se é posible, se non o venres, acceder con outro tipo de ferramentas para intentar eliminar o niño. Somos conscientes de que o domingo temos ali un partido de fútbol. Protección Civil trasládame que non suelen ser violentas no sentido de se non se lle molesta que ataquen elas directamente, pero a verdade é que todos consideramos beneficioso non ter ese niño aí o domingo para a celebración do partido polo que pudese pasar. Entonces, o dito, Protección Civil está traballando en eso, que as ferramentas da que dispón non é quen de solventalo en este momento, vai a intentar poñerse en contacto para a utilización de outras ferramentas e intentar eliminar o niño o máis rápido posible. Vamos a ver se somos capaces de facelo antes do fin de semana. Gracias. Máis preguntas? Belo? Vale. Sí. Canalizar e encañar a agua do lavadero do Valado, entre Eites de Espón, vale? Entre Eites de Espón, aí hai un camiño ao lado do parque, eu creo que debe de ser de servidumbre, pero, comprobalo, porque ali botaron basura, escombros de construción, non sei se accede ao parque por ali, pero, non conozco cal é a propiedade do camiño. Hai un parque infantil modesto ali entre Eites, na Coviña, vale? Sí, botaron ali, pero non sei se interrompe a accesibilidade. Vamos a ver, pegado ao columpio que hai un camiño que vai para atrás por unhas fincas. E en ese camiño botaron, ao lado do columpio, botaron uns tractores de pedra. Pero se está ao lado do columpio é peligroso para o rapaz. Claro, non pode haber ningún objeto. Claro, sí, está ao lado do columpio, sí. está os rapaces por ali. É costume, non quero dicir que este ben ou este mal, é costume para adecentar camiños, botar... Non se trata de eso. Trátase de cousas que impiden o paso. Usted que está no TMS dos vehículos está tan prohibido como os aceites. Xa, en este caso estamos falando de pedras. Estamos falando de pedras, non de escombros de obra. Os materiales inertes de construcción teñen que ir a un... Estamos falando de pedras. Non sei hasta que punto ou non... Os camiños a veces están formados polas propias pedras e non sei hasta que punto ou non é conveniente para eliminar algún tipo de fochanca e permitir o acceso polo propio camiño do relleno de pedras para a utilización do propio camiño. Non se trata deso, é simplemente por aclarar nada máis. E mañán, para a próxima temporada, eu ir vixiando cando veña o tempo o tema das autocaravanas, o control, e que sea compatible con as actividades dos veciños e dos turistas, das persoas que van á playa. Os accesos que se coiden, hai mariscadores, hai playistas, as mesas non son propiedade deles. Vale. E nada máis. Moitas gracias. Bueno, pues damos finalizado este pleno. Gracias a todos. Boas noites.